os animais, segundo modo de reproducirse. Ola, nenos e nenas. Hoxe imos aprender sobre como se reproducen os animais. Algúns animais son ovíparos, o que significa que poñen ovos. As aves poñen ovos nos seus niños. As tartarugas poñen ovos na area. E os peixes poñen ovos na auga. Cando os ovos están listos, as crías salen deles. Pitiños, tartarugas bebé e peixes son exemplos de crías que nacen de ovos. Outros animais son vivíparos, o que significa que as súas crías nacen vivas. Os cans teñen cadeliños. Os gatos teñen gatiños. E as vacas teñen becerros. Despois de nacer, as crías son cuidadas polos seus pais e as súas nais. Isto axuda a crecer as crías fortes e sans. Como vedes, hai diferentes maneiras de reproducirse. É fascinante aprender sobre a vida dos animais.